Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Eu mesmo e Stevie. Sí, doutor, vanme bastante ben as cousas. É certo que estou no paro, pero o meu amigo tamén non está e facémonos compañía. O que significa que boto o día sentado onde el mentres ve a tele e come os meus fareliños. Ese amigo é o que vive con vostede, non? Sí, o chuchón, chámase Stevie. Ah, oui, Stevie, por suposto. Descúlpeme un momento, acabo de lembrar que a miña secretaria é pirómana. Claro, doutor. Pero que é isto? O paciente sofre unha patoloxía alucinatoria extrema. Cree que vive cun amigo que existe realmente, pero este amigo seu é imaginario. O paciente está máis tolo que un rabaño de cabras tirolesas. Olá, que está facendo? Iso é confidencial, materia reservada. Canto sinto, doutor, non foi adrede. Veu un refacho que guindou cos papéis, recollinos, empecé a ler sen querer. Sacreble! Inventar historias é un sinal seguro dunha mente enferma. Creo que é un caso perdido. É mellor que marche fora. Au revoir, aluado. Contra, é o peor día da bandeira da miña vida. Hey, Stevie, vai a modo! Sí, vaische conxelar o cerebro. Conxelarse mo cerebro, por favor, son unha máquina de comer xeados. Perdoade, teño que ir meter a cabeza nun caldeiro de auga quente mentres agonío. Hola, Osmar, pareces deprimido. Sí, Osmar, anímate un pouco. Tedes que perdoar, non estaba atendendo. Sabes unha cousa? Parecías Lucky Panwalker cando descubriu que Darth Vader era o seu pai. Que che pasa, Osmar? É que veño da consulta do... A conta do xeado. Pero eu non pedín nada. Debeu ser Stevie. Sí, Stevie, claro. Sempre a mesma excusa. Moi listos me saístes todos. Como vai ser, en efectivo ou con tarxeta? Que? Perdón, pois será en efectivo. Moitas grazas. Oxalá sexan cartos reais. Sí, polo menos os cartos son reais. Estou de volta, listo para a segunda ronda. Non pode ser verdade, é imposible. O doutor Croissant non ten nin idea do que di. Lembro que falei con Stevie como se fose onte, estou seguro. Ah, xa está, o correo. Stevie encarga moitas cousas e haberá cartas co seu nome. A ver, Osmar... Ah, vela que hai unha tarxeta de aniversario do Club Poképan. Como? Pero que é isto? Osmar, vai dirixida a min. Non perda a nova clase de samba con focas. Stevie vai á escola de baile con focas, pero... aparece o meu nome. Isto só pode significar unha cousa. Eu son Stevie. Non! Ei, esta camisa tan fea é miña. E esta tamén. Que fai toda a miña roupa no armario de Stevie? Señor Ozono. Son Osmar, señor Max. Como sexa. Multa por utilizar o batedor eléctrico pola mañá e por bailar flamenco clásico ás 3 da madrugada. Non sei de que me fala, eu non estaba na casa, debeu ser Stevie. Deixa de inventar cousas, ornitorrinco. Stevie xa sabe, o meu compañeiro, o que vive comigo. Mira, Otoman, non vou perder o tempo coas túas trapalladas. Es un mentirán. Pero eu creo que non estou mentindo.
Non creo que un turbante quente xa axude, Stevie. Xa o verás. Son 3 metros de tea incandescente que me envolven os miolos e crean unha sauna de vapor abrasador. Segundo os meus cálculos, a conxelación do cerebro prodúcese polos seguintes fenómenos fisiolóxicos. Cando o xeado alcanza a capa interna da boca, contraense as arterias, o que estimula a glándula oftalmolóxica que termina na fronte e nos ollos. Esta acción conxela as neuronas e produce unha dor arrepiante na cachola. Tamén calculei que non sei explicar cousas complicadas a persoas parvas. Perdoade un momentiño. Se preguntan por min, estou botando unha soneca en riba da estufa. Non tardo nada. Non vos quero distraer mentres buscade a cura da osteoporose fareluda, así que vou ver como está Osmar. ¡Osmar! ¡Osmar! ¡Hola! ¡Ai, mi madriña! Que pasou aquí? Osmar! Osmar, que tes? Fálame! Dime algo, Osmar! Hola, Lucy, como estás? Que sorpresa tan agradable. A que se debe a visita? Osmar, quen armou este barullo? Sí, claro, está todo embarullado. É que acabo de descubrir algunhas cousas, decateime de que estou só e... Oh, Osmar, non te poñas así. Entendo moi ben o que sentes. Ti faz todas as cousas só, paga as facturas ti só, limpa a casa ti só. Non debe ser fácil. Non, pero vou ter que afacerme. O caso é que sempre pensei que vivía con alguén, cun aproveitado que se chama Stevie. ¡Ja! Stevie. Xa o nome é sospeitoso. Osmar, non sei de que me falas. Xusto, ese é o problema. De que estou falando? De quen estou falando? Inventei ese tal Stevie e cheguei a creer que era real. O doutor Croissant di que sufro unha patoloxía alucinatoria extrema. Falando do doutor, chego tarde á cita con el. Patoloxía alucinatoria? Oh, non! Osmar, espera! Está ben. Segundo os meus cálculos, isto debería impedir que se che conxelase o cerebro. Vale, a ver se funciona. Aproveitei para conxelar o xeado ata o cero absoluto, o que é letal en grandes doses, pero teño fe no meu aparello. Necesito un baño quente. Agora mesmo volvo. Doutor, estou desesperado. Non sei que facer co meu problema. Cal deles? Como ten tantos problemas, tanto dá. Imos comezar afrontando os problemas máis importantes. É a única maneira de acabar con eles. Doutor, ten toda a razón. Voume enfrontar agora mesmo ao meu amigo imaginario para liquidalo de vez, sí, señor. Imaginario? É un erro, non? Ai, sacre bleu! Mon Dieu, non! Monsieur Osmar! Ei, ti, amigo imaginario, collincho tranganillo, a cousa non pode seguir así. Hola, moldiño. Crees que non debo seguir conxelando o cerebro? Conxelando o cerebro? Ti sí que me conxela o cerebro con mentiras. Vou te mandar de volta á túa casa. Para o carro, compañeiro. Cal é o problema? Cal é o problema? Ti é o problema. O meu amigo imaginario ten os miolos esmiuzados. Devolvereicho o xeado. Mellor pagareicho, aínda que non sei moi ben como. Vexo todo claro. Ti e máis eu somos a mesma persoa. Debino supoñer hai anos. Non existes. És produto da miña imaginación. Son eu, Stevie, o teu amigo real. Non me estás imaginando por que dis iso. E agora chegou o momento de facer que desaparezas. ¡Socorro! Polo forno do santo panadeiro. Osmar, non me soltes, son demasiado novo para esfarelarme. Ei, non se me conxelou o cerebro. Non, Osmar! Non é o que ti crees, Stevie é real, digo eu. É desgraciadamente real. Ti non és el.
Monsieur Osmar, trabuqueime cos expedientes. Vostede non sofre unha patoloxía alucinatoria extrema. Pero lín o diagnóstico nese papel. Leo o diagnóstico doutro paciente. A ver, daquela, porque están todas as facturas ao meu nome cando realmente son de Stevie? Osmar, é moi sinxelo, porque Stevie é un aproveitado que o compra todo ao teu nome. En serio? É que fai a miña roupa no armario de Stevie? É que Stevie pon a túa roupa sen che pedir permiso. Iso significa o que eu creo, que non estou tolo. Viva! O medo desconxelou os miolos. Vaya. En fin, despois de aclarar a situación, que che parece se imos tomar un xeado con Lucy e Bob? Non sei de que me falas, moldiño. Quen é Lucy? E que é Bob? Verá, quería desculparme pola confusión cos expedientes. A culpa foi toda da miña secretaria. Ao sentar no diván renuncia a demandarme. Por un día, se non lembro mal, tiña unha crise de identidade.